Eólicas sí, pero así non. Non a este modelo de eólicas que nos queren impoñer, que nin é verde nin é sostible. Un modelo baseado outra vez no cemento e nas petroleras, en roturar o monte para construir centos de quilómetros de pistas para instalar os aerogeneradores. E cemento e máis cemento no noso monte. Este non é o modelo que queremos. Queremos un modelo baseado no autoconsumo, non no despilfarro. Baseado na proximidade, non na explotación e na exportación de enerxía, outra vez convertindo a Galicia nunha colonia. Polo tanto, non a estas eólicas, si as enerxías verdes e verdadeiramente sostibles.